O Casino de Noia acolle a exposición de Rosa Fernández. A mostra pode visitarse ata finais do mes de agosto e a artista reflicte nela diferentes estampas, dende paisaxes ata problemas actuais. A cultura segue a ser protagonista en Noia. Un dos puntos referentes na vila noiesa é o Casino, que dende onte alberga unha nova exposición. As obras de Rosa Fernández locen xa no lugar, mostra que se inaugurou onte á tarde e na que afondou a concelleira de Cultura local, Chelo Martínez. Rosa Fernández Camaño, que é unha artista noiesa, pero que ora non vive en Noia, pero facía moitos anos que non facía unha exposición, sobre todo en Noia. É unha exposición que renovada, pero que vou ler unha pequena estrofa que lle dedicou fai 30 anos a Viles de Taramancos, que representa un pouco a pintura de hoxe, non? Que di: pos amabilidade en donde hai penas, pos grandeza rosa pasionaria, pos cousas máis humildes e pequenas, das cousas máis humildes e pequenas. Afirma que estas verbas de Avilés de Taramancos definen á perfección o traballo de Rosa Fernández e tamén as obras que se poden ver na exposición. Trata moitísimos temas, rural, paisaxes, pero tamén trata de desastres, de problemas da humanidade na actualidade. Con moito colorido, con moita forza, óleo, acuarela, ten todo tipo de técnicas. Entón, emociona ver esta exposición. Que ten tamén unha anécdota especial. Nos contou sobre un cuadro que é unha nena que está con unha caracola e vese que a caracola sale todo o mar, unha boa ola de mar. Ela conta que representa, cando pintou ese cadro, representa a súa infancia, que recordaba cando viñan as caracolas de xente que estaba afora e escoitaban o mar. Ela, no seu inicio, ese cadro era así, pero regaláronlle unha tela uns senegaleses e ocorreuselle facer un vestido novo á nena a modo como de mariquitas de antes, non? E que nese momento o cadro pasaba a representar as vidas que se perderan no mar a xente africana. Pequeno detalle da sensibilidade que agochan as obras de Fernández. A súa exposición estará no Casino Noiés ata o 31 de agosto e poden verse de martes a sábado de 10:30 da mañá a 2 da tarde.